Pois, como sempre, o primeiro é dar as grazas a todos os que viñestes e os que tuestes en algún momento intención de vir. Claro, é unha sensación moi especial, non teño falado aquí moitas veces, pero bueno, presentar un libro meu pois, é un pouco máis especial que de costume. Así que dou tamén unhas grazas un pouco máis especiais que de costume. Chámase a guión galaica, un pouco polo que vos estaba contando, pois as conexións que eu vi, que eu fui verificar, que eu fui documentar, hasta logo, como aquí, evidentemente, sobre as conexións do mundo galaico, entendido como mundo do noroeste da Península Ibérica, antigo, prehistórico, como queramos entenderlo, que hoxe tamén existe, pero bueno, eu centrei neses períodos antiguos. Esas conexións, esas pontes que existen, entendidas a veces absolutamente abraiantes entre o noso mundo, a nosa cultura, a nosa xente, moitos dos nosos acenos culturais e aquel mundo. Entón, esa foi un pouco a percorrido da viaxe. Vamos ata Friburgo, o aeroporto principal de Londres, e logo desplazámonos fundamentalmente cara ao país de Gales, a costa, e logo baixamos cara a chaira de Salisbury, e polo medio pues, fomos parando en algunhas partes. A zona de York, tamén ali ao norte, ese tripuliño que hai ao arriba, pues, tamén ten unhas conexións moi concretas e moi curiosas co mundo do Támega. Básicamente ese foi o escenario gracioso desta pequena expedición. No seu día, era 2 ou 3 anos, escribí un post que se chamaba así, The Yorkshire Connection. Foi con motivo da aparición deste petróglifo aquí, no Val do Támega. Cando eu mandei a un amigo que temos alá que chamase Graham Shelton, que é un dos máximos contribuidores do mundo dos petróglifos en Gran Bretaña, quedou asombrado, preguntoume de que zona de Gran Bretaña era. Eu dixenlle, Graham, penso que é de York. Dixo, sí, ten que ser de York. Pois dixen, non, estou te tomando pelo que isto é desta zona do noroeste. Dixo, bueno, como é posible? É exactamente igual que os que temos nós aquí, non? Estes son algúns da zona de York, pero outros son de Escandinavia, outros son... Cando nos imos cara atrás no tempo vemos unhas conexións culturais fortísimas, ¿no? Entre todos os europeos, fundamentalmente. No que é a fachada atlántica, pois é ainda máis salientable, ¿no? No mundo dos petróglifos é moi notorio, ¿no? Pois o caso deste petróglifo foi unha das cosas que me cismaban na cabeza mentre eu atravesaba os páramos nevados, ¿no? de Gran Bretaña. Tamén son devedor, por exemplo, de Gavilanes e de Alonso, dos colaboradores da saga, os que publicamos senllas monografías sobre petróleos e parafitas, mundos nos que tamén se verifica esa conexión británica, chamada de alguma maneira, sería atlántica, en realidad. Si vemos, por exemplo, no neolítico, no mundo megalitismo, pois é unha certa coiné, non? Un mundo de contidos compartidos por toda a Atlántica, non? Boa parte de Europa e incluso outras zonas do mundo. Isto podemos despois comentar, se queredes. Vedes, por exemplo, que incluso na zona de York tamén vivían os brigantes, non? Que son os que vivían tamén na Coruña. Brigante. E como esas hai un montón de conexións a todos os niveis imaginables. Que queren decir, que significan ou como as podemos encaixar ou como as podemos interpretar, eso xa é outra cousa, porque as conexións están aí de unha cousa evidente, de que son moi antiguas. Camiñando sobre Castrodeva é un dos capítulos do libro, porque a mí unha das cousas que máis me sorprendeu nada máis chegar é atoparme o que era, evidentemente, foi deseñada para ser a gran Roma do Atlántico na actual cidade de Chester. Viaxar ou visitar a cidade de Chester é casi como, un pouco exagerado, pero é como unha especie de paseo por unha Roma. O mundo e a potencia e o peso do mundo romano nesa Britania, nesa provincia de Britania é espectacular. E eles viven tamén con moito orgullo, síntense romanos hoxe en día. O mundo, digamos, culturalmente poderoso e tal ali, pois é o mundo romano, porque desde aquí vemos tamén que non se queixe que, bueno, que eles sempre permaneceron un pouco a marxa. Non, eles foron unha provincia do Imperio Romano durante séculos e teñen unha intensidade da súa romanización espectacular. E a cousa máis espectacular que conozo eu é
que seguramente teríase chamado Castrodeva se chegase a ser o que eles querían que fose, que era a gran Roma no medio do Atlántico, ¿no? Ese eixo que articulase a illa de Irlanda, a illa de Gran Bretaña, todas as demais costas do Atlántico, pero ese proxecto quedou, en certo sentido, frustrado. Por iso le chamo a Castrodeva, no libro chamolle a cidade que nunca foi. Son imaxes deste libro. Ali hai un museo romano precioso, con un montón de material. Toda a cidade está chea de frescos de todo tipo. E ali o normal é representar os contidos, pois tamén interpretados. Por exemplo, o normal é que che poñan as aras, como neste caso, unha ara motivo funerario, pero poñeche como era realmente. O sea, como nós deberíamos estar vendo se nos trasladásemos a 1800 ou 2000 anos atrás, ¿no? Cual é moi interesante con todos os contidos. Comprender, ¿no? o mundo e a paleta de cores, ¿no? E os matices que teñan todo tipo de elementos na antigüedade é moi importante, pero é un tema que excede, dende logo, o que veño a falar hoxe. Pero, bueno, é interesante. A mí parece moi educativo e moi ilustrativo ver todo o país aberto, unha casa aberta, no sentido de que podes entrar, como ver un paseante dentro das mámoas, podes acceder aos monumentos, todos os museos son gratuitos, e todo está interpretado con moito respeto, ¿no? Gastan moita pasta en patrimonio e é unha industria enorme. Neste Museo Romano de Chester pois hai todo tipo de elementos que nos podemos imaginar propios da cultura romana. Se colléramos todos os do noroeste xuntos, probablemente non faría nin o 10% do que hai en Chester. Triqueiri, a cidade dos homens fortes, é o castro que estábamos vendo antes no vídeo. Isto está xa no medio de Gales, un pouco máis alá de Chester, e subemos alá para ver unha cousa, ver que alá tamén hai castros, como aquí. Son exactamente igual, son indistinguibles, feitos da mesma maneira, con todo tipo de elementos perfectamente trasladables ao noso entorno. Este é un castro nun contexto mineiro, exactamente igual que os que pode haber aquí no Támega, de estaño, de cobre, outras cousas como hai pois no Támega ou o cobre que pode haber no Badosí, no? Por moita neve que houbera, pois sabía que estaba completamente congelado. Aquilo que vedes ao fondo é o mar de Irlanda, a porta que acaba o mar do norte, iso que vedes aí é o valo de Lepera, que a neve non deixa percibir moito, pero podemos ver cousas asombrosas, ¿no? Como ainda en pé, unha porta, o terra exactamente, deste castro. No libro, os meus apuntes de campo, pois están tamén a parte deso. Algúns dos que considerei máis interesantes, pois son debuxos de campo que fixen eu. Pude coller e pararme despois un pouco máis e facelos mellor, pero preferí que o libro, que non deixa ser un libro de viaxe, non pretende ser outra cosa máis que un libro de viaxe moi documentado, pois conserve tamén ese espírito de aventura e de traballo de campo, e de desplazarse polo terreno, de reflexionar sobre a marcha que teñen os grandes libros de aventuras que eu lía de neno tamén, non? Aproveitamos para facer unha planta do castro. Hai moi poucas plantas feitas deste castro, levounos bastante tempo por causa da neve, e de aí obtuvemos moita información relevante tamén. Boa parte dela está vertida tamén no libro, non? Unha cabana, casa, vivenda, que queramos chamar, as súas estruturas adxetivas, non? Cousa que podemos ver aquí nas grandes citanias do noroeste, como en San Fins, ou na cidade morta dos galegos, ou en moitas das grandes citanias. A derradeira grande citania, non, do mundo da Barcarense, non, das tres mundos nos que estaba entendido dun punto de vista administrativo romano, o mundo do noroeste, bueno, pois a derradeira grande citania probablemente sea xa o Castro San Millao, non? máis alá do Castro San Millao é xa outro mundo, outras sociedades completamente diferentes, galecas tamén se queremos, pero moi diferentes. Outro dos capítulos do libro pois é o lobby galego, chamellase o lobby galego do século IV. Houve un momento no século IV, algunha vez xa pasei por riba deste tema aquí na biblioteca, no que parecía que había un complot de galegos para repartirse o mundo. De feito, literalmente foi o que sucedeu, non? O emperador era galego, o Papa Dámaso era galego, a familia do emperador solucionou o
castellano andaba polo medio. Bueno, hai un momento aí no século IV no que non só son moitos investigadores, nomeadamente a bibliografía anglosaxona e francesa, pois pregúntase se realmente había alguna clase de complot galaico para dominar o mundo, porque os famosísimos Arcadio e Honorio non deixan de ser netos de galegos da casa de Teodosio. Teodosio procede da zona moi probablemente dun sitio que se chama Cauca, que está cerca de Porto, inda que hai unha gran parte da bibliografía que simplemente, sin encomendarse a ninguén, di que é de Coca de Segovia, pero sin ningún motivo, simplemente porque debía ser. Bueno, pois eu no libro, para que seas un pouco todo o libro, como non hai ningún outro argumento mellor, digo que tamén podía ser perfectamente de aquí. O que pasa é que eu dou un motivo de por que claramente eu interpreto no comportamento de Teodosio Vello, o fillo foi o que foi emperador, máis Máximo, que chegou a ser emperador tamén, como foron capaces de resolver a rebelión do século IV en Britania, como Máximo chega a ser emperador, nada máis nada menos, un galego, como Dámaso era emperador, con por que lle cortaron a cabeza a Prisciliano, que tamén era galego, e que ten que ver todo eso xunto. Bueno, pois ese é do que falo neste capítulo. Vou intentar ir rápido para que me preguntedes, porque xa sei que todo isto suscita moitas preguntas. Requiario, paso por riba del no libro, porque para mí é un personaxe fundamental. É o primeiro rei galego nacido en Galicia, suevo, un dos grandes reis de Europa, aí intervinícola así, cando que Galicia foi o primeiro reino, non se chama moderno, de toda Europa, antes, casi 80 anos antes da caída oficial do Imperio. Isto forma parte do país dos teixos, pero tamén forma parte dunha cousa que hai, que é un campamento romano calcado do famoso Aquis Carcarnes. É idéntico. Está nun sitio igual, ten unha funcionalidade igual, está relacionado con Galicia tamén, porque ali estuvo acantonada estuveron acuartelados os galegos que combatiron ali, e bueno, era tamén un sitio de referencia para calquer galego, pero en Gran Bretaña. Vedes que as sepulturas eran moi de noite, non levábamos flashes apropiados. Iso que vedes aí son berberechos, como en moitas tumbas en Galicia. En Snowdonia, que xa vedes que é Nevolandia, traducido literalmente, o Círculo dos Druidas, pois subimos a un sitio absolutamente impronunciable en galés, pero que cando che dicen que significa a cabeza grande, pois vale, porque é tamén indistinguible incluso das montañas estas que temos aquí atrás. Bueno, é unha montaña que se chama igual que montañas fundamentais que temos en Galicia, e no cimo hai cousas parecidas as que hai nestas montañas, o sea, hai mamas, círculos e tal, que están tamén tratados con os contidos culturais locais dunha maneira perfectamente galega, o sea, compartimos tamén moitos deses contidos. Alá nos fomos, esta é a pedra dos druidas, diante dela non se pode xurar, nin mentir, nin nada, porque senón só poden acontecer catástrofes. Entonces utilizábase para xurar en riba dela, ¿no? Si querías vender unhas vacas ou tratar calquera cousa e conseguías que outros xurasen en riba desta pedra que se comprometía, eso iba a misa. E este é o famoso, hai centros de círculos como este se encuadran dos máis importantes, é o Círculo dos Druidas, probablemente porque é o que está máis cerca do povo, pero hai moitos e moi grandes. A nevada, quanto máis subíamos, era máis competente. De feito, topábamos con excursionistas británicos que nos decían que déramos volta que eran as 6 da tarde e que non eran horas da tarde. Pola neve que íbamos quedar algo, pero había que ir e fomos. Teño que agradecer, evidentemente, os compañeros que foron comigo na viaxe, non? Aí están en primeiro de azul Rafa Quintía, que está sempre ligado por esta biblioteca, e máis Simon e máis Marc. Marc aparece nun dos vídeos que podedes ver despois, se nos dá tempo. Marc é un experto en religións comparadas e foi de gran axuda. Teño que agradecer, ainda que non me este escoitando, pero agradecer igual todas as súas consellas e consellos que nos deu ali en Gran Bretaña, de hospitalidade que nos proporcionou tamén. Despois fomos a Avebury. Aí vedes pedras, son
En origen había como 100 pedras postas. Ides ver que esa é a magnitude das pedras. Hai 100 pedras colocadas, arrastradas de dúcias ou centos de kilómetros na prehistoria, sin que se saiba exactamente como e moito menos por qué. É tan grandísimo o sitio que o pobo de Eivori está dentro do círculo. É máis impresionante casi que o pobo, eso sería Eivori recén construído, máis impresionante casi que o círculo de pedras é a gavia de 40 metros de fondo, creo que kilómetro e medio, que rodea, feita a mao, efectivamente. Feita en teoría con cousas como esta en 200 ou 300 anos. Entón a pregunta que me fago eu cando confronto unha cousa así é: pero para que demonio estuveron 8 ou 10 xeracións de persoas como pouco traballando para construir unha cousa así? O sea, tiñan que ter realmente moita necesidade de construir isto, porque supónse que son unhas persoas que non coñecen os metais, que non saben o que é o ferro, que nesta zona non terían nada de cobre, que non se tengan tocado nada. O sea, como fixeron é máis arrollante. Por qué? Bueno, pois este sitio, o patrón é Santiago. En as leiras, por exemplo, destes povos, cando a xente ara, hoxe aparecen cousas mercadas na Plaza das Platerías, pero na Edade Media, botadas intencionalmente nos campos para propiciar a fertilidade dos campos. E ali hai un museo, hai un montón de material galego, medieval fundamentalmente, usado desa maneira. O sea, que esas conexións hai que lembrar que eles son anglicanos, esas conexións co mundo galego, co mundo do Camiño de Santiago, con todas os nosos contextos, tamén se manifesta incluso nun paradigma como é Santiago. Este The Red Lion é o lugar máis encantado de Gran Bretaña. Tamén falo del no libro. Ali tomei unha pinta, fun vítima do feitizo dunha que está contado no libro. Resulta que, en resumo, ali había unha muller no mediados do 18 que foi brutalmente asesinada polo home que era borracho e malo. Ela, o espírito dela vive neste bar, que está oficialmente considerado o lugar máis encantado de Gran Bretaña. Bueno, entonces non lle gustan a esta muller, non lle gustan os homens con barba, porque o home tiña barba. Entonces a veces estás falando, pides unha pinta e ven ela e botache pimenta na tua cervexa. Pois iso pasoume a mí, así que de verdade, ese sitio está encantado. Este tipo de cousas nos pasaron. Bueno, seguides vendo o tamaño das pedras, a iglesia de Santiago de Eivori, a Vireira, isto é dentro da iglesia, son a pía normanda. Os normandos tamén están moi relacionados con Galicia, porque o primeiro gran normando, o primeiro constructor, digamos, do fundador, casi dos alicerces máis fortes do Reino Unido de Gran Bretaña, Guillermo, o conquistador, que estuvo a piques de parentar con rei Don García, casar ca súa filla. Guillermo conquistou Gran Bretaña montado nun cabalo galego negro que aparece nun tapiz moi famoso que se conserva, un tapiz enorme. Pois ese cabalo está ben documentado que lle regalou un conde normando que veu a visitar fixo o Camiño de Santiago, veu a Galicia e levou uns cabalos de regalo. Un deles era tan bo que gustoulle tanto a Guillermo que era o seu animal preferido. De feito, fixo toda a campaña de Gran Bretaña subido nese cabalo. Eu cheguei incluso a averiguar como se chamaba o cabalo. Ele chamáballe Oleante. Os normandos falan unha especie de francés anglificado ou anglo-francificado, un idioma propio deles, que é o que falaba Guillermo, que non deixa de ser un vikingo. E claro, como o vikingo, el chamoulle ao cabalo, chamoulle Oleante, para facelo equiparable a un lobo, porque era un cabalo de guerra, un cabalo de batalla, non se asustaba cas flechas, ni cas espadas, ni por nada.
e outro galego máis que nos une con todo este mundo. Bueno, aí esténdome no libro un pouco con estas cousas. A importancia de mercar mermelada ten moito que ver ca xestión do patrimonio tamén en Galicia. Vedes, toda esta chaira de Salisbury e casi toda a Gran Bretaña pois está completamente chea de monumentos históricos, antigos, de todas as épocas. Normalmente, pois, perfectamente visitables, accesibles, non hai paneis enormes que se tapan a vista, sino cousas moi discretas para que o protagonismo o teña o elemento. Non nos atopamos vandalizados, nin pintados apenas, nun estado moi bo de conservación. Gastan moitos cuartos neso, pero tamén igual a mensaxe que deberíamos facer un pouco máis accesible o patrimonio. Bueno, pois a importancia de mercar mermelada é porque, para a miña sorpresa, moitos destas cousas que nos víamos, en realidade, volven a estar en pé desde hai apenas 60 ou 70 anos. No caso dunha zona enorme da chaira de Salisbury, moitos destes monumentos, pois o en particular, fixo ser riquísimo ca mermelada, pero tiña unha gran afición pola arqueoloxía, tiña moitos cuartos e empezou a invertir pola súa conta en comprar terreos para evitar que se seguira destruindo o patrimonio, porque eles nos anos 30 e 20 do século pasado, pois pasaba como aquí, o patrimonio estaba se destruindo pois por medios que había, por todos os medios. Este home, pois, este mecenas do patrimonio británico, empezou a investir en investigación e en recuperación, e se tiña que mercar os terrenos, mercábalos. Gran parte de todo o que vemos, en realidade, está reconstruído, perfectamente restaurado. A veces simplemente era cuestión de poñelo en pé. Moitas pedras eran tan grandes que a xente que facía era enterradas para poder arar os campos por riba delas, como pasou en Castrelo de tanto e tal, non? Bueno, pois alá exactamente igual. Este home que fixo a recuperalas de debaixo da terra e volvelas a poñer en pé. Co beneplácito da administración é outro modelo de xestión do patrimonio do que deberíamos aprender, polo menos alguna cousa. Me refirme, por exemplo, a isto é a Gran Avenida, en kilómetros, está feita así, como vedes, con grandes parafitas, que non se sabe de onde veñen nin onde van, nin por qué exactamente. É un misterio absoluto. No libro sí que me meto en tratar de desentrañar estes misterios, por lo menos en aportar algo de luz. Non teño a pretensión de ter respostas absolutas, ¿no? Sino de ter moi boas preguntas. Son, bueno, normalmente de a estatura media, digamos, o tamaño medio das pedras, excepto esta, neste caso, ¿no? Da avenida de West Kent, chamase. Pero hai moitas máis. O santuario chaman deles o santuario, os británicos. E non se sabe que é, como casi todo isto. Eles tampouco che digan isto é tal cousa, non. Chamanlle o santuario porque non teñen tamén moitos dos presuizos que temos aquí. Eles saben que seguramente pois, non é un santuario, no sentido no que hoxe entendemos un santuario, pero é unha maneira de chamarse. É unha maneira de terse chamar. Tamén lle podían chamar C236. Podían chamarse, pero é máis atractivo chamarle o santuario. Ou seja, que é normal na bibliografía británica, por exemplo, a especulación, que os especialistas aventuren hipóteses para traballar. Non nos crucifican por eso. Un señor catedrático de Oxford ou de Cambridge non perde ningún ápice do seu prestixio por aventurar ou por decir ou por sugerir que en realidade a táboa redonda do rei Arturo refírese a un anfiteatro que hai en Chester. Simplemente hai colegas que o critican con moita educación, pero non pasa nada. E así constantemente, cousa que aquí é un tabú. O sea, aquí ningún especialista se aventura a elucubrar nin a tratar de poñerle un pouco de paixón a veces a investigación. E iso está lastrando tamén moito o que é a propia investigación. Porque o único que está conseguindo que cada especialista tente atrincheirarse detrás dos seus sacos terreiros, aventúrase por un camiño sobre que ele é o único especialista, abre unhas líneas de investigación que non se divulgan, así ninguén me critica, e iso un pouco está dado a hablar da cuestión, sobre todo no noroeste. Neso sí que é moi diferente o modelo de xestión, non? O santuario era algo parecido a isto, feito en madeira, é moi anterior, por exemplo, a Stonehenge. De feito, Stonehenge é o Henge feito de pedra, stone, pero este eran de madeira, de
árboles enteras, gigantescas, non está moi claro onde saíron os árboles, igual que moitas outras cousas, colocadas aí en círculos concéntricos. Eu fixen, este é un dibuixo meu, eu fixen unha interpretación para ver o estilo do que, pero isto en realidad ten moitos círculos concéntricos. E xa vos digo, é milenios anterior a Stonehenge. E hai moitos. A mámoa de West Kenneth é unha mámoa, só que ten 100 metros de longo. 100 metros de longo, mellor 15 metros de alto, e fundamentalmente está baleira. Sábese que se usou durante unhas décadas, enterraron 20 ou 30 persoas, e fundamentalmente o 90% da mámoa é maciza, non hai nada dentro. Eso tampouco se sabe que é. Esta é a entrada. Podes entrar perfectamente, feito aí traer un vídeo de como nos entramos dentro da cámara, non hai embalado, nin hai nada, está tal cual, non? Só que, claro, es provista unha parte da coiraza da terra, pero eso foi hai séculos ou moito máis tempo que ya aconteceu. E a paisaxe completamente branca que nos acompaña todo o tempo. Isto é non a mámoa inteira, sino, xa vos digo, ningún 10% do tamaño da mámoa. Por que a facían tan grande se logo non había nada dentro? Misterio. Un esquema un pouco feito do que é esta mámoa por dentro. Como vedes, podes entrar dentro de la... Hai un vídeo que despois se te desgana, poñemos, que é moi pequeno, no que entramos ca cámara dentro. Silbury Hill é outra desas cousas que hai que ver no mundo. Porque, para empezar, é o monte artificial máis grande de Europa, e é un dos máis grandes do mundo. Dentro de Silbury Hill non hai nada. Nada. É un monte de terra que a mí a única explicación que se me ocurre de por que botaron 400 anos, estimas, en construíla, botar cálculos de cuantas xeracións de persoas, e que tuveron que construir porque non a había, e que non a necesitaban dunha maneira simbólica, porque en práctica nada. Durante moito tempo pensouse que había tesouros, claro, como aquí, tesouros dos mouros. E os mouros, venga, a caso que vou contar a continuación. Entón, no século XVIII, por exemplo, pues, había lores que dixeron, bueno, pues eu vou facer unha excavación para recuperar o ouro dos mouros que hai dentro deste tesoro. O ouro dos mouros, literalmente. Entón, facíase unha excavación con mineiros galeses, normalmente os mineiros eran sempre galeses, que iban acompañados de todo tipo de amuletos para protegerse dos mouros que iban a topar seguro dentro desa construcción. Hai todo tipo de explicacións. Ali contámonos a xente, contanse que isto en realidade o resultado dunha loita entre os monxes e o demo. E cando o demo intentou sepultar os monxes cunha paletada de terra xigantesca, pois de unha abadía, pois empezaron a rezar e a paletada de terra, en lugar de caer onde tiña que caer, na abadía, pois quedaba medio camiño e transformouse en Silbury Hill. Tamén se conta que se un día de noite de lúa chea lle levas unha moneda calquera e a pos no cimo de Silbury Hill, cando volves ao día seguinte, pola noite tamén, vas recuperar, bueno, se leva unha peza de estaño, tu levas estaño a Silbury Hill e transformaseche en ouro. É todo tipo de lendas desa clase. Non le digo mouros, vedes como interpretacións que se debe construir, porque non se entende como pode ser posible. Insisto, unha pá bellota ou de outra marca de metal non existía. Non se sabe exactamente para qué. Como, bueno, moi dificilmente, pero para qué, verdad. Bueno, e últimamente, sabes outra cousa que nos contaronos algún especialista ali, é máis raro ainda. Sabese que en realidade Silbury Hill foi deseñado como unha illa. De feito, cando estuvamos nós estaba no medio como dunha lagoa, e na época nas que se construíu, literalmente era unha illa artificial, cunha montaña artificial, isto ten máis de 10 metros, construída no medio da chaira. Como aquela unha chaira tremenda, tremendísima, a mí o único que se me ocurre é que como non pasaba como en Galicia. Aquí en Galicia a paisaxe vende serie, non tens que comprar estas, xa ven así. Ali non, ali é unha chaira monótona. Entón tuveron que encher de cousas, de contidos.
É a única explicación, porque tuveron que construir porque hacía falta, e tuveron que construir porque non estaba. Por que non hai Silurigil aquí? Probablemente porque xa o hai. Xa son as montañas, xa o Monte Meda, xa é Silurigil. Pode ser. Entón, eu penso que é unha maneira na que nos podemos aproximar a este fenómeno rarísimo, que é o porqué hai que construir toda unha paisaxe a unha escala impresionante. Construir, xa vos digo, con cousas como esta, e con galleiros de gamo, non de ferro, os de ferro valen, pero valen para picar, pero non para coller. Os de gamo son como pás, como maus, entón valen para facer de pan. Pero os británicos, que son tamén moi cuadrados, botaron contas e dixeron, bueno, 400 anos, xa só para construir Silurigil, Gran Bretaña non houbera producido nunca suficientes gamos. De onde viñeron os cornos dos gamos? Tuveron que importar. O sea, son cousas moi extrañas. A Egua Branca e o Dragón, fomos ver outro casto. En realidade, nós íamos ver o cabalo blanco de Uffington, pero o cabalo blanco de Uffington, como podedes ver, estaba como 1 metro por debaixo de nós. E claro, uns galegos, no medio do peor temporal que recorda a Gran Bretaña nas últimas décadas, buscando un cabalo branco debaixo de 1 metro de neve, pues eso só pode ser unha misión para galegos. E lá fomos, e sabemos por a brúxula e os mapas e tal que estuvemos en riba do cabalo, pero só podemos ver cos ollos da imaginación. Non se ve. Bueno, o bo do cabalo este branco é que en realidade, cando falas ca xente, pasa o de sempre. Non é un cabalo, é unha egua branca. Qual é un matiz moi importante? Porque non é o mesmo un cabalo que unha egua. E ademais, unha egua que ten un poldo que vive neste castro, que teñen unhos bebedeiros que están un pouco máis abaixo, que determinada época do ano, pois a egua pode haber incluso correr e galopar polos lumeiros por ali, e ir a beber e tal, e claro, toda unha cosa que conto no libro, que se non falas ca xente, os pouquísimos, digamos, nativos, non? Aborígenes, non? Que ainda podes falar en Gran Bretaña de cosas como estas, pois non. O sea, como só consultes a bibliografía, o cabalo branco, pero non é o mesmo. Por exemplo, aquí moi cerca temos o único epígrafe, a Epona, que é unha deusa, un cabalo branco, unha egua branca, en realidad, que o mundo romano incorpora ao seu panteón. E está nunha igrexa que hai aí na cova de Sanabria. Un epígrafe dun ara que está encontrada ali na igrexa. Está dedicado a Epona. Epona foi unha gran deusa do mundo romano, que eles herdan do mundo anterior, atlántico fundamentalmente. Pero que ese mesmo cabalo aparece aquí a veces como unha egua sin cabeza, que tamén aparece en outras partes de Europa. Non sei se algún conoce as historias dunha egua sin cabeza que pode pasar galopando e que pode levar. Ese é un arquetipo dos europeos, cabalos sin cabeza que te levan ao mundo dos mortos, a caza salvaxe, non, da Idade Media. É un arquetipo que compartimos todos os europeos. Bueno, pois, no libro tamén me estendo un pouco, pero claro, había que ver esta egua sin cabeza, este cabalo blanco de Uffington. Había varios. Un pouco máis abaixo, aí mesmo Rafa estaba casi en riba do ollo esquerdo do cabalo, da egua. Está sinalando a un sitio que é onde San Xurxo loitou co dragón. Toda a paisaxe está chea de contidos. Nós aí preguntamos a unha xente que do paseo e dixo, sí, aí mesmo foi onde o dragón foi derrotado por San Xurxo e tal e cual. É curioso que ainda se cheguen a contidos como ese, sobre todo nunha tarde como a que estaba aquel día. William Smith é outra mámoa, tamén ten como 100 metros e pasa o mesmo. Esta é peorina, porque estímase que non se usou nin 20 anos. Tardaron moito máis en construída, enterraron 14 persoas e unha sucesión curiosísima de animais. Isto é como esas sucesións de números primos ou a lista de números de Fibonacci ou algo así, que teñen que ver. Bueno, os enterraron 14 persoas de tales xéneros e de tales idades e tal, pero ademais un cordero, unha coruxa, 2 paspallás, un non sei que, un non sei cuánto,
un campo, un tal, e que teñen que ver todos esos animais entre sí. Outro deses enigmas, claro. Non sabemos se iso pasa aquí, porque normalmente, por varios motivos, unha, porque non é complicado que se conserven aquí os osos. Ali teñen a sorte de que todos eles conservan moi ben, porque o chan está feito de tiza, de xira, ou a veces de outras cosas. Pero é moi curioso andar por unha terra que, en cuanto escarbas debaixo da erva, é tiza, é xira, como das colas. Sí, de unhas máganas, pero basicamente, sí, bueno, pois conservase moito mellor este tipo de cosas. E logo, dedicarse moitos cuartos a intentar desentrañar, cando se atopan osos, pois de quen son, de que son, que idade teñen, e que iso non é, por exemplo, temos un caso paradigmático. Cando se fixo esta autovía, cerca de Aves aparece un xacemento que daquela deu os osos máis antigos que había en Galicia. Un xacemento contemporáneo, probablemente contemporáneo, por exemplo, de Weyland Smith. Hasta onde eu sei, eses osos perderonse. O museo de Ourense parece que os perderon, hasta onde eu sei. Igual que os de Coveiros, creo que se perderon tamén. O museo de Lugo creo que tamén os perderon. Non sei. Eu non sei. Claro, se non se investiga, se perdemos o que temos, se destruímos, pues non podemos chegar a gran cousa. Pero o que si vemos é que moitos destes contidos que ali vemos postos nun pedestal tamén poderían estar aquí postos nun pedestal se houvese un mínimo de interés por facelo. E para que haxe un mínimo de interés por facelo ten que haber tamén unha demanda social que realmente reivindique a necesidade de construir economía, de construir cultura, de construir todo o que se nos antoxe construir en base aos nosos propios contidos, que o que fan eles, creo que fundamentalmente é lo diferente. The Ridgeway é un camiño cheo de contidos, de mangos, de castros, de todo tipo de cousas, que é un monumento nacional. De feito, chamanlle, eles que son sempre moi acunos, chamanlle a primeira autopista de Europa. De través a Gran Bretaña así en diagonal. Entonces, a primeira autopista de Europa, según eles, construíron na Bretaña. E iso é a marxe do Ridgeway debaixo dun metro e medio. Camiño de Weyland Smith e o Ridgeway. Croquis. Claro, aquí non temos o Ridgeway, pero había tumularia de Maciñeira, perfectamente equivalente, e máis vías tumularias que temos. Vía tumularia de Federico Maciñeira, que estuda no 19 fundamentalmente, que é un camiño funerario, no sentido de que está xalonado por mamos e por outro tipo, por círculos líticos como os que vimos, exactamente igual. A maioría deles destruídos, hoxe en día. Destruídos. 90% antes ni sequera de que se mirase nada. Foron destruídos sin máis mínimo respeto. Old Sarum é outro dos sitios nos que estuvemos. Old Sarum está nas aforas de Salisbury e deu orixe, iso que vedes aí a planta dunha catedral que por unha serie de motivos desmontaron no século XI, desmontaron para construir unha do século XII a uns 3 km en Salisbury, pero o lugar onde tiñan que montar a nova catedral indicou un cervo que do alto dunha torre, a torre de homenaxe desta catedral, o obispo lanzou unha flecha que debería indicar o sitio, pero un cervo pasou correndo, a flecha caeu encima do cervo, o cervo seguiu correndo e hasta que non morreu o cervo non puderon saber onde tiñan que construir a catedral. Evidentemente é unha lenda con moita amiga, porque a equivalencia entre Cristo e o cervo en todos os bestiarios europeos é enorme. O sea, neste conto, nesta lenda popular, culta, ¿no? Porque se recolle en todas as bibliografías da zona, pois esa equivalencia entre Cristo e o cervo pois é feito evidente. Hai xente e outros que non son xente moi elegante, sempre en Gran Bretaña. Iso é outra constante. Isto é tamén outra constante. Non importa
sea burro, que ande errado ou que non ande errado, ten dereito a levar capa. O usado pasa un pouco como eu. Mira que gavia. Bueno, a gavia é prehistórica, o usado é medieval, pero a gavia é prehistórica. E está feita con que? Pois sin metal, xa para empezar. Quanto tempo pode levar sacar adentro un traballo así? Que por qué? Non tiñan outra cousa que facer. Bueno, pois é un pouco o tipo de cousas. Isto é todo sílex, porque ali xa non era shit, era sílex todo o que había no traballo. Seguimos baixando, chegamos evidentemente a Stonehenge. Como non pode ir a parar a Gran Bretaña, non pasar por aí, se ten oportunidade. Stonehenge está no medio dun conxunto. Eu empecé a facer un croquis, pero aburrirme, porque había tanta cosa que non me collía croquis. Bueno, pero pasa unha cousa curiosa con Stonehenge. Dixen antes que iba a falar do tema dos muros. Eu sempre oíra, sabía que isto está feito das pedras Sarsen, non? As pedras Sarsen, eu sabía que as pedras Sarsen é unha arenisca. Eu pensaba que Sarsen era un tipo de arenisca ou unha maneira de chamarle a arenisca que teñen os británicos ou algo así. Pero non, para nada. Sarsen quere decir sarraceno, pronunciado pola xente de Salisbury. Por que? Porque cando, igual que aquí, os ilustrados do XVIII, xente educada do XIX e tal, lle preguntaban a xente dicía, isto fixeron os muros, ou sexa, os mouros, porque esos muros chamanlle muros, a xente. Pero claro, unha persoa educada, un ilustrado, non podía consentir que se lle chamara muros, un sitio onde non houve nunca muros. Dixe, non, hable correctamente, sería sarracenos. Digo, bueno, pois eso, non quedoulle sarracenos. Pero non, en realidade non se refiren aos sarracenos. Son pedras dos mouros. É como teríamos que traducir ao galego. Non como pedras Sarsen, sino como pedras dos mouros, porque Sarsen significa sarraceno. Bueno, pois que isto este construído polos mouros, pois é curioso. E tamén teñen tesouros que se poden desencantar lendo libros. Ainda non hai moito, estuvo aquí Félix Castro, os seus grimorios, ciprianillos e demais. O sea, aquilo empezaba a ser un pouco curioso. Ir topando, parece que non saíamos en realidade de Galicia. E que un emblema tan grande como pode ser Stonehenge tuvese unha conexión tan clara co mundo dos moros. Claro, se lle preguntabas eso que vimos antes, West Kent, sí, eso está feito tamén con pedras Sarsen, con pedras dos mouros. Silvio Gil que non fixo de muros, igual que tú. Bueno, esa catedral que grazas ao cervo cristificado puido xurdir en tempo récord. Construíron a unha velocidade, creo que é o récord de catedrales góticas en Europa. Foi construída, creo que nin en 70 anos, unha cousa rapidísima. Debeu axudar, ainda así é sorprendente. San Patricio, o equivalente de San Patricio en Galicia é San Adrián, porque escorren das serpes é San Adrián, e outro é San Xurxo, e o dragón, todo moi british. Bueno, e logo vou parar aquí un momento, só un momento. Isto é un templo que hai no muro de Adriano. Nós non subimos ao muro de Adriano, pero deste sitio sabíamos incluso antes desta viaxe. Estuvo a piques de suscitar un proxecto aquí en Benín, en Cabreiroa, na igresiña dos muros, porque eu teño convencemento de que isto que hai en Cárrago, no muro de Adriano, unhas aras que están dedicadas a deusa Coventina, que é unha deusa das augas salutíferas e mineiro-medicinais, que ten a mesma planta co que hai en Cabreiroa. Este é Cabreiroa e este é Coventina en Cárrago. Pero é que toda Europa está chea destes templos, eran un estándar, e todos estaban dedicados ás deusas titulares das augas. Bueno, entón nos estuvemos a piques de
de feito, propuxemos aquí tanto a Cortes de Galicia como ao Concello a proposta de realizar unha prospección neste sitio, pero ao final houve outro proxecto, como todos sabedes, que realizou a investigación. Para eles foi unha granxa. Eu sigo pensando que non me quedou nada claro. De feito, estes son outros tempos para Europa. De feito, despois ao final, se tendes ganas, conto vos o porqué, porque eu asistí á presentación, o porqué me confirmou que seguramente non era unha granxa, unha cousa que se dixo na presentación, pero dixo que ao final se alguén lle interesa. Bueno, podemos comentar ahora, porque mira, pois nada. Esa é Coventina, porque en Gran Bretaña ten incluso a imaxe de Coventina. Coventina ten outra curiosa conexión con Galicia. Aparte de ser unha deusa das augas minero-medicinais, está nun sitio onde se sabe que houve lexionarios galegos, tropas auxiliares e lexionarios galegos. Resulta que en Galicia tamén hai epígrafes a Coventina. Só que en Galicia pasa unha cosa moi curiosa. Eu asesoreime con unha persoa que é un grandísimo especialista neste mundo, que é da clase na Universidade de La Laguna, Díaz de Velasco. Especialista sobre todo no mundo de augas minero-medicinais e deusas tutelares en Europa, unha cosa moi especializada. Bueno, el díxome que máis a de toda dúbida o que pasara en Gran Bretaña e que aquilo estaba escrito como é debido, en latín de verdad, latín ben escrito. E as epígrafes galegas, curiosamente, están escritas con tipografía latina, con letras latinas, por alguén que non sabía ben como representar os sonidos do seu propio idioma. E iso é increíble. Os tres epígrafes que aparecen en Galicia están a Coventina, pero non con Coventina. Ao mellor metenlle unha H polo medio ou algunha outra letra, porque non sabían ben como se representaban os fonemas, os sonidos. Ergo, me di Díaz de Velasco, non é que o diálogo, di, seguramente as de Galicia son moito máis antiguas. E seguramente podese con toda a dúbida soster, a falta de probas mellores, que o culto a Coventina foi dentro do noroeste cara a Gran Bretaña. Con todos estes mimbres e máis, eu sostiña que o que hai aí na Igrexiña dos Mouros non é o que aparenta ser, senón seguramente un pequeno templo. Pequeno templo cunha gran proxección internacional, perfectamente equiparable con os outros que hai por todo o continente. Unha das cousas, ese anaco, esa cousa que vedes aí que está un pouco, desenfocada, desenfocada na pantalla, é unha cousa moi curiosa. Resulta que na excavación apareceu un anaco de vidro moi especial, chamase vidro Mille Fiori. Cando o vin o día da presentación aquí na Casa da Cultura, quedé sorprendido, porque o vidro Mille Fiori era carísimo, rarísimo. É moi característico. Eu tardei unha hora, cando volvín a casa, tardei unha hora en localizar de onde, casi con toda a seguridade, despois asesoreime con xente que sabe moito máis a mí, casi con toda a seguridade sei de onde provén o anaco de vidro que eu vi na presentación, que é moi parecido a este. Casi parece o mesmo. Bueno, pois ben, dun obradoiro que se chama Bubastis, que estaba na cidade de Bubastis, en Exipto. É un obxecto absolutamente fora do común. E que ten que ver Bubastis nesto? Pois Bubastis é a cidade da deusa Bastet, unha deusa felina das augas minero-medicinais. Hai demasiados vídeos que apuntan nunha letra. E iso que vedes aí abaixo é máis ou menos o que debía haber, o que había en Cárvago, e algo partido o que debeu haber na Igrexiña dos Mouros. Cando volvemos a Londres, pois sacamos o billete, visitamos o Museo Británico, ali vemos cousas abraiantes, o Museo Británico é gratuito, como todos os museos de Londres. Tardamos un día, creo que batemos un récord, ademais, de visita de salas do museo. Lo normal é que tardes unha semana, un mes, un ano. Nos un día vimos o cacho grandísimo. O Támesis, claro, o Támesis é o Támega, pero tamén é o Tamicelas, tamén é o Tamoga, tamén é... O sea, hai moitos máis sitios que se chaman Tam, Tamega ou Tamoga ou variantes no noroeste que ningún outro sitio de Europa. Por que o Támesis se chama Támesis? Por que se chama Tamega ou Támesis? Esa é unha boa pregunta. Boudica, reina dunha famosa rebelión,
e a Cibela do 1.000.000 de euros. O Museo Británico achicou 1.000.000 de euros, pero vamos, sin pestañear. E merculle a Casa de Bragança, a Casa Ducal de Bragança, esta Cibela, nos anos 90, apoquinou que se saiba 1.000.000 de euros. Nos vimos, e a Cibela é galega. A Cibela é galaica, galega no sentido cultural, casi político. Representa pois, o mito é un mito tamén antigo en Galicia, que é o mito de Heracles. O camiño de Santiago antigamente era o camiño heracleo. Está representando o mito de Heracles, feita probablemente pois, por un artesán de formación grega, estímase, pero feita aquí. Por iso é unha das xoias máis impresionantes das que máis orgulloso está o Museo Británico, unha xoia galaica, por non decir galega. E aquí temos a Cibela de Somaño, xa sei que é galega está en Galicia. Na Cibela de Somaño aparece un mito moi semellante, bueno, non me vou a meter, no libro analizo un pouco a iconografía da Cibela de Somaño e comparo unha Cibela e outra, e como unha representa unha versión culta e a outra unha versión, como suele pasar moitas veces en Galicia, máis arcaica e máis auténtica. Auténtica no sentido de autenticidade artística. No caso da Cibela galega, son leós que son cabezas unha cabeza dun xato e unha cabeza dunha persoa. O Museo Británico pues, podería dar con moitos libros, esta é todo cousa que eu quedei alucinado, sabía delas, pero non contaba, son pedra, o sea, son cráneos feitos en seixo, branco e alino, sin que se saiba como. Tan ali no museo. O propio museo di que non sabe como se fixeron. O sea que hoxe en día sería un problema tecnolóxico de primeira, tallar eso nun bloque dunha pieza. A precisión que ten. Non se sabe. Hai moitos máis preguntas. Hai moitos. Todo tipo de cousas. Torques, ali están moi orgullosos dos torques de Ouro. Claro, para Torques Galicia. O de Lugo ten os torques máis grandes de todo o continente. 4 ou 5 kilos de peso. O sea, isto, como diría un galego, ver isto está que nada. O machado de Xadeita que aí había no museo tamén nos unen, aparece por todas as mamas de Gran Bretaña, tamén de Galicia, de todo o continente, pero ten unha cosa moi curiosa, é xade alpino, pero xade alpino que procede dun único sitio, de unha única montaña, a 2.400 metros de altitude, e sábese hoxe en día que todos proceden do mesmo sitio. Todos, non se sabe por qué. E por que se sabe? Bueno, porque se a un especialista lle das unha pedra destas, pode saber non só de que canteira saliu a pedra, se lle pos varios bloques, pode ser de que bloque é. E no caso da Xadeita estudouse esa montaña do sur dos Alpes, resulta que este mesmo xade aí non na base da montaña, pois daí non o collían, só o collían dunha zona que está a 2.400 metros. Ou seja, só podían collelo un mes ao ano, porque era inaccesible o resto do ano. Por qué? Bueno, está repartido por todo o todo. Aparecen as nosas mamas, aparecen as mamas británicas, como un obxeto moi especial. Non é que este así no logo, aparecen poucos. É algo moi caro, moi equivalentemente a caro. De todo tipo de cosas, ovellas, Urkfont. Urkfont chamou a atención porque Urk significa cervo no idioma local, non inglés. E font, preguntei, eso significa fonte. Non pode ser, sí. Nesa zona, as fontes chamanlle fontes. Topei máis cousas destas, pero como non era exactamente o obxecto da investigación, simplemente tomei nota e seguí para dentro. E, por suposto, pois hai que terminar sempre tomando unhas pintas en algún pacto. Neste caso, de Falcon con Marc. Hai dous, teño a sorte no libro de que conto con dous artigos tamén de Rafa Quintía, un relacionando alicornios, unicornios e leóns con Gran Bretaña, forma parte dos escudos imperiais ingleses e tal, e logo falando tamén de santos, serpes e dragóns. Evidentemente, somos basicamente o noso pasado, xa que este está consolidado mentre o presente é algo circunstancial, así que si somos algo, realmente somos o pasado, porque o presente está en marcha, é algo circunstancial.
Tú tiña na carreira, tuve unha asignatura que era economía, non? Abrimos moito os ollos, o primeiro día sobre todo, porque o catedrático dixenos que o mundo real é só un caso particular. Para los economistas, el mundo real es solo un caso particular, así que no debemos tenerlo demasiado en cuenta. Pensar en las implicacións científicas e epistemolóxicas que ten unha afirmación semellante, sobre todo se o de un economista, non? Eso igual explica esta crise e moitas outras cosas. Non sei se que a nosa vida, o mundo real, non hai que telo moito en conta, porque só é un caso particular. Ten moita vida. Bueno, pero aplicado o que a mí me interesa, levando o asco a mi sardina, pois, si, o mundo real, o mundo do presente é algo circunstancial. Si somos algo realmente en cuestión identitaria, somos o que fomos. Porque iso é o que máis pesa. Somos o que temos guardado no armario, somos o que foron todos os nosos devanceiros, o que aprendimos. O que estamos aprendendo, pero o que aprendimos sí que é o que nós somos realmente. Por iso debemos ter moito respeto para o pasado. E se cada responsabilidade máis amplia de calquera sociedade debe dar conta de como administra o seu presente, non? De como, desa maneira, está administrando tamén ese pasado común, que a veces ni siquiera é un pasado común inmediato, sino